Os produtos Campo Capela caracterízanse pola súa calidade, froito da coidada selección dos mellores ingredientes e dun rigoroso control do proceso de elaboración, de conservación e de distribución, e con garantía de orixe. Todos os produtos Campo Capela, requeixón da capela con e sen azucre, e queixo país, están elaborados con leite cru de vaca, sen conservantes nin colorantes, sen ningún tipo de proceso adicional que desvirtúe o seu sabor e as súas potencialidades nutricionais. Os resultados son produtos artesáns e tradicionais mellorados, frescos, co sabor auténtico da nosa terra, alimentos vivos con multitude de matices que descubrirás cada vez que os saboreas. Campo Capela. 4 razóns que explican a súa calidade e as vantaxes da tradición. Selección do mellor leite. O noso leite procede de vacas alimentadas con pastos naturais e con pensos sen aditivos, nin conservantes, fabricados na propia cooperativa. Só se emprega para nosos produtos leite con calidade Super A. Todos os animais son analizados individualmente, utilizando únicamente leite das explotacións que, segundo a normativa europea, teñen a máis alta calidade sanitaria.
Supervisión do muxido, transporte e recepción. O leite dos produtos Campo Capela múxese automáticamente e pasa directamente ao tanque de frío, conservándose a 4 graus, sen procesos manuais que favorezan riscos de contaminación. Trasládase en cisterna isotérmica á fábrica sen que decorran máis de 2 horas dende que sae da explotación ata que se elaboran os produtos. Unha vez superados os controis que o noso laboratorio realiza na recepción.
elaboración tradicional con sistemas modernos. Os produtos Campo Capela elabóranse de xeito tradicional, con tempo e paciencia, nun proceso de callado, desnatado, decorrido, baleirado, preparación, en depósitos isotermos illados e con temperatura controlada, facendo analíticas en todas as fases do proceso. Os queixos tamén seguen o proceso tradicional, coa garantía dun rigoroso control analítico. Que é o requeixón da Capela? O requeixón da Capela é un lácteo de sabor suave e delicado, obtido a partir de leite cru de vaca. Fermentado de xeito natural por bacterias lácticas, sen sufrir as alteracións que se producen nos produtos elaborados con leite pasteurizado, que perden micronutrientes, vitaminas, enzimas e outros compostos beneficiosos. O consumo de requeixón da Capela presenta unha serie de vantaxes esenciais. Mellora a digestibilidade das proteínas do leite, beneficiando o sistema inmunitario.
Reduce as enfermidades gastrointestinais e os procesos alérxicos. Aumenta a seguridade alimentaria, xa que o seu baixo pH reduce as contaminacións bacterianas. Aporta máis nutrientes que o leite, equivalendo un vaso de requeixón da Capela a 3 vasos de leite. Control final de calidade envasado. Unha vez elaborados os produtos, procédese a un control final de calidade para rexistrar os valores de graxa, proteína, extracto seco, etc. de cada lote, procedendo, seguidamente, o envasado automático e o control final de cada envase. Rematado o proceso de envasado etiquetado, cada variedade de produto consérvase en cámara frigorífica independente con temperatura especialmente adaptada. Para unha total garantía, tanto o leite como o produto elaborado analízanse tamén en laboratorios independentes autorizados. Como consumilo? O requeixón da Capela é un produto ideal para consumilo só ou como ingrediente en numerosos pratos. Dá un toque de originalidade e sabor en pratos fríos, quentes, doces ou salgados. Deste xeito, pódense degustar unhas apetitosas torradas con requeixón, marmelada ou mel ao almorzo, ou un original bocadillo de requeixón e vexetais na merenda. Podes incluir en ensaladas e preves, ou nun prato de pasta ou de verduras. Emprégase con compotas de froitas para suavizar o seu sabor e conseguir que estas sexan mellor aceptadas polos pequenos, ademais de ser ideal para persoas maiores
con dificultade para mastigar. Con el, elabóranse tamén lambetadas de todo tipo, combinando con froitos secos ou con amborodos, en sustitución da nata, obtendo así un alimento igualmente saboroso, pero máis lixeiro e nutritivo.